son eu, César Micán, o vosso morenito favorito. Onte estaba tomando unhas traviesas con o Joaquín e dime, a ti gusta o escuir? E dixo eu son máis de colacao, non a me escuir é que se che corran na cara. Sigo preferindo colacao. Hoxe estamos aquí en Carcacía para outro caso de adiestramiento canino. Porque xa sabedes que son o mellor adiestrador de cans. Eu adiestrei todos os cans famosos. A Lassie, a Res, a Melendi. O tema perros levo eu. Justache Juan con César Micán. Sabedes como se consigue unha sonrisa tan blanca? Cocaína. O máis importante nesta profesión é aprender a forzar portas. Que de adiestrar cans empezas a ganar cartos ao segundo ano. Contaime, que lle pasa ao canciño? O que pasa é que o can quere matar outros cans, pero que a pirola é meténdolle por un burato. Esa é unha patología moi común. Chamámola polo seu nombre en latín. Gana de foder. É unha patología que teñen moitos cans e os cantantes da orquesta. Tes que ter cuidado porque pillas pulgas en menos de nada. O camión da Panorama este ano 3 veces o tuveron que fumigar. Entonces o que hai que facer é masturbalo. O can? No, a min. Axúdame a pensar. Sabes, aí unha boa macuca e pensar en máis ideas. Por exemplo, a min ocorreuseme guasá, nunha pena, nunha... Botámoslle a culpa que o can é vegano. O can é o que lle botes. O can, se lle botas vegano, é vegano. O can, se lle botas costilleta, é costilleta. Dalle 20 euros ao can a ver se compra escarola ou 1 kilo de croca. Home non. E ojo, que eu non teño nada en contra dos veganos, que eu son vegano. Eu alimentome de crema. Crema de orujo, crema de whisky, crema de ron. Agora é importante que veñas ao meu coche para que repasemos os ríos da vertiente cantábrica. Me parece normal que lle meter fichas diante miña. Pois date a volta. Me cago en Dios, e venme con celitos o tipo. En vez de propoñer un trío, que era o que estábamos pensando todos. Esa actitud non é de 2023, eso quedou a la nos 90. Agora non hai celos, os celos agora son unha enfermedad. Hasta teñen nombre a enfermedade dos celos. Celíaco lle chaman. Cago hasta en Dios, o tipo é máis raro que un puticlo nunha curva. A min o que me apetecía era un trío, joder. Son máis raro que un puticlo nunha curva. A ver, eu a min agora mismo da vertiente cantábrica non me acorda ni un río. É que o que pedía todo isto era un trío. Pasa que o meu home é máis raro que un puticlo nunha curva. Máis importante é que non vos preocupedes que o can vai estar ben. Todos os cans teñen arreglo e non é que tea mal tampouco. Por exemplo, o meu rapaz ten 15 anos e todavía non sabe dar a patita. Quer dicir que as cousas van como van. Eu tuve un can, por exemplo, en tempos... Chispeaba todo o que había, gustaballe a sulfatación, ganchaba un San Bernardo pa'lante, viñalle un chihuahua pa dentro, viñalle un pastor alemán, venga, un can de palleiro, tamén pa dentro, tiña menos escrúpulos que Telecinco. E nada, onde non chegaba, el puñía unha banqueta. E chego un día a casa e ali un encontro chispeando un oso panda, estaba allí, zaca nun oso panda, miro pa el, mira pa mí, guillame un ollo e dime, encantan más asiáticas. Bueno, antes de nada, para arreglar o can, teño que saber como se chama. Chámase Aragorn. Mal, ves, por aí pode vir un pouco de trauma. Ti tes un can, teñe que poñer nombre de can. Ti, por exemplo, se tes un rapaz, non lle podes poñer de nombre estrujadora, porque o rapaz traumatízase, ou mellor métese nas drogas, ou peor, a traballar na galleja, entendes? Se tes un can, nombre de can. Se tes unha persona, ti, por exemplo, tes unha rapaza, non lle podes poñer de nombre Chispita. Ti teñe que poñer un nombre do que é. Tes unha lavadora, Zanussi, Bosch, Whirlpool, bien, non lle vas a poñer José Carlos á lavadora. Tes que poñer un nombre acorde ao que hai. Por exemplo, os Chunguitos, ese nombre perfecto, daban o que prometían. A mí gustan os nombres que dan o que prometen, non como o club de la comedia, que despois non había nin chistes nin putas. O can a partir de ahora vai se chamar Trosquiño, un nombre de can como Dios manda. Pero Trotsky era unha persona. Sí, Trotsky, Nixon, Bustamante, ahora esos son nombres de persona, non? A grandes rasgos, o que creo que lle pasa ao can é que trae traumas dunha vida anterior. Creo que nunha vida anterior foi dianteiro centro do Sporting de Gijón e a tormenta nos goles fallados. Imagínate como estará Morata no siguiente vida. Pero bueno, non se ríe de Morata tampouco, E que pasa? Que ao poñerlle vos Aragorn de nombre desatastes un cúmulo de circunstancias que deron en que hasta que cobre os 300 euros da visita non mueve un dedo. Vale, chavales, acábame de entrar ao Bizum. Pon regalo cumpleaños Javier. Si facemos así en Bizum e con tal para non molestar a Hacienda. Xa teñen eles moitísimo traballo que lle imos dar normais. Hai que ser tamén un pouco solidario. Veña, vamos a onda Trosquiño. Trosquiño, estás aí? Cuidado. Deixad a porta aberta por si hai que botar a correr. Mira, Trosquiño, aquí nesta casa educación, respeto e criterio e buenas palabras, entendido? Bueno, xa estaría o can ahora mismo, era o que lle facía falta. Creo que está todo perfecto. Ala, chao. Ahora é un can novo, é buenísimo, hasta plancha.
Cambiou o mindset ao noso can. Si, a verdade é que estamos contentísimos, é un can completamente distinto. Gracias, César, mi can. Eu non sei que fixen, eu a verdad. Probei eso como lle poden meter un dedo no cu. Esos arbustos son cojonudos pa un trío, Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.